Vámonos a comer. Ben, finalmente, para pechar esta segunda sesión, contamos hoxe con a miña esquerda con Keina Espiñeira, que tamén no nome da súa colega Leticia Santavalla, con quen colaborou na elaboración deste relatorio, vai presentar un relatorio sobre tempo actual, saltamos de historia ao presente, refuxiados en Galicia no século XXI, mecanismos e iniciativas de acollida en contextos rurais e urbanos. Ben, Keina Espiñeira é profesora de Estudos Migratorios na Facultade de Socioloxía da Universidade da Coruña, traballa vencellada ao equipo de investigación Sociedades en Movimento, ESOMI. Ela doutorouse en Ciencias Políticas pola Universidade Complutense de Madrid, tivo unha serie de estadías postdoutorais e foi investigadora visitante en diversas universidades dos Estados Unidos, Holanda, Marrocos, a Gran Bretaña. Basicamente o seu traballo céntrase na análise das políticas de migración, asilo e fronteiras dende perspectivas e enfoques críticos como son as teorías postcoloniais e os estudos de raza, e sobre todo traballou de aí as súas estadías en Marrocos, supoño, no Mediterráneo occidental, sobre todo en Marrocos e Ceuta. Bueno, sen máis, ten un currículo moito máis longo, pero abreviamos cando queiras, Keina, the floor is yours. Moitas grazas, boa tarde a todos e todas. É un placer estar aquí convosco. Grazas, Xosé Manuel pola presentación e pola organización destas jornadas. Grazas tamén aos relatores e relatoras previos desta mañá. Efectivamente, esta comunicación está feita coa miña compañeira Leticia Santavalla, ela non pode estar aquí connosco. As dúas somos membros do equipo de investigación Sociedades en Movimento da Universidade da Coruña, o ESOMI, e as dúas traballamos nun proxecto de investigación europeo financiado polo programa Horizonte 2020, que leva o acrónimo de Welcoming Spaces, espazos acolledores. Aquí tamén quero facer algún apuntamento en relación coas traducións cando utilizamos termos anglos e como precisamos definilos ou traducilos ás nosas realidades. A nosa intervención está estruturada en 3 puntos. Comezarei compartindo unhas notas conceptuais, moi brevemente, porque xa pola mañá houve un debate extenso, pero, sobre todo, gustaríame acotar un pouco o debate académico en torno á acollida de persoas en situación de protección internacional, asilo e os mecanismos de acollida, porque a presentación, a comunicación, céntrase nisto. A continuación, farei un análise dos datos para comprender e caracterizar os cambios nas trayectorias e nas principais nacionalidades solicitantes de protección internacional, no caso de Galicia, de maneira cronolóxica, entre comillas, presentaremos os casos máis sobresaíntes que nos dan pistas sobre modelos e mecanismos de acollida postos en marcha. Para finalmente pechar cunhas reflexións de cara ao debate que están máis relacionadas coa proposta de xestión multinivel, da xestión descentralizada e de búsqueda de mecanismos e de prácticas cara a sociedades máis acolledoras. Entón, brevemente, sabemos que o concepto de acollida nos estudos sobre migración e refuxio é obxecto de importantes debates e investigacións académicas. En xeral, o debate en torno ao concepto de acollida é rico, é polifacético e reflicte as complexidades mesmas e os retos inherentes ao proceso de recepción e a posterior integración, concepto tamén de si discutido, das persoas nas novas sociedades, nas sociedades ás que chegan.
Inclúe debate sobre os dereitos, a ética, as dinámicas de poder, a cohesión social e o papel dos diversos actores, dos diversos axentes na configuración tanto das políticas como das prácticas de acollida. E aquí a mirada posta sempre na parte da sociedade civil. De feito, veredes que na exposición haberá un análise de que se fai dende o institucional, mas tamén de que se fai dende a sociedade civil organizada. Polo tanto, un aspecto do debate vira arredor da tensión entre a hospitalidade e o control nas prácticas de acollida. Algúns sosteñen que a acollida debe guiarse por principios de hospitalidade, facendo fincapé no deber de acoller e apoiar as persoas, abogando por políticas integradoras que dean prioridade ao benestar e a dignidade das persoas, mentres que outras correntes poñen o foco nos controis máis estritos, nas limitacións, na acollida, facendo fincapé na necesidade de protexer a seguridade das sociedades, unha seguridade ás veces descrita e definida en termos do Estado-nación, unha seguridade nacional, e o foco tamén nesa idea de xestionar os fluxos migratorios. Outra dimensión do debate céntrase nos enfoques da integración, como dicía, un dos conceptos se cadra máis controvertidos ou controversos. O foco do debate son as diferentes dimensións da integración, unha integración estrutural versus unha integración cultural e os usos que se fai da propia idea de integración na construción de modelos exitosos, esos modelos, algo clásico nos estudos de migración, o bo migrante, a boa migrante, e como se utilizan como vitrinas simbólicas. Aquí un dos autores de coloniais, Ramón Grossfogel, que ten estudos sobre migrantes afrocaribeños nas capitais de Estados Unidos e Europa, precisamente emprega este concepto de como, baixo a idea do modelo exitoso de migrante integrado, integrada, se xeneran vitrinas simbólicas que en realidade están promovendo uns patróns de asimilación coa cultura da sociedade de acollida. Entón, hai que problematizar isto, veñen a dicir as correntes críticas actuais. A integración estrutural céntrase nos aspectos socioeconómicos como a educación, o emprego, a vivenda, o acceso á sanidade, e a integración cultural pola súa banda fai fincapé nos aspectos máis sociais e culturais como a adquisición do idioma, a interacción social e a participación na vida social e cívica. Polo tanto, o debate académico recoñece a influencia da dinámica ou das dinámicas de poder e as barreiras estruturais nos procesos de integración e nos procesos de acollida, examinando como factores clave a discriminación, a marxinación e o acceso desigual a recursos e ás oportunidades, que poden obstaculizar e impedir unha inclusión satisfactoria ou máis plena. Neste sentido, tamén, xa un pouco situándonos no marco teórico que traballamos no proxecto este que vos falaba ao comezo, Welcoming Spaces, afloran novos conceptos que buscan abordar dimensións que se cadran non están tan recollidas na noción de integración, como, por exemplo, a importancia que adquiren as redes comunitarias, as redes sociais, poñendo foco na dimensión social e na dimensión subxectiva da experiencia das persoas migradas e refuxiadas. Aquí un dos conceptos que utilizamos é o concepto de emplacement, que pode definirse como, claro, como traducimos emplacement? Uns din acomodación, outros... Ubicación, claro, a propia traducción ten connotacións de sí, entón, o sitúo ao final como unha das problemáticas epistemolóxicas que temos, cando utilizamos literatura noutras linguas, a necesidade que temos de traducila a nosa propia realidade, contexto e as casuísticas non propias. Entón, a idea de emplacement
que traballamos neste proxecto, pode definirse como os procesos sociais a través dos cales un individuo construe ou reconstrúe as súas redes de conexión dentro dun lugar. Aquí a importancia está posta no lugar, na relación que a persoa mantén co lugar e coa sociedade e coa comunidade que conforma ese lugar. E é un concepto que de algún xeito é procesual porque vincula o espazo, o lugar e as relacións de poder tamén que se dan nesa combinación. Así, este é un concepto que traballan as autoras Glick, Schiller e Caglar, elas o que veñen a dicir é que é crucial para afondar nos estudos na comprensión de como as persoas chegan a unha sociedade e como é a acollida e como chegan a formar parte da sociedade, é crucial comprender toda a gama do que chaman sociabilidades locais. É dicir, comprender dende unha perspectiva ampla as diferentes posibilidades de socializar no lugar. Comprender como se construen as relacións sociais, comprender os dominios comuns do afecto, das emocións, do respecto mutuo, as aspiracións compartidas. Son elementos que de sí non están recollidos neses conceptos clásicos da integración e que tratan de buscar un punto intermedio entre o xeográfico, darlle esa importancia ao lugar na conformación da participación na comunidade e de identificarse coa comunidade. Entón, dentro deste debate conceptual en torno á acollida, recoñécese a importancia das comunidades locais e as súas experiencias na acollida. Tamén se abordan cuestións sobre as relacións de poder e a esencia e, dende perspectivas tamén críticas, se fai fincapé en recoñecer as vulnerabilidades entrecruzadas ás que se poden enfrontar as persoas, considerando factores como o xénero, a raza, a idade, etnia, orientación sexual distintas, diferenzas que conforman o proceso de acollida e de inclusión. Moi brevemente, como vos dicía, outras problemáticas epistemolóxicas que nos confrontamos cando estudamos a acollida nun sentido amplo e a acollida en Galicia, un ten que ver coa cuestión das traducións, a importancia que ten dotármonos de conceptos propios, e logo tamén unha reflexión que mellor se sae de lugar, pero que quero compartir brevemente, que ten que ver coas liñas de financiamento, dos proxectos de investigación, das axendas que se marcan, neste caso o noso é un proxecto europeo, das axendas político-académicas que forman parte de toda unha xeopolítica do coñecemento, e nos estudos de migración está claramente, podese facer unha propia investigación vendo como van mudando as liñas de investigación en función da axenda política da Unión Europea. E agora, agora está a cuestión da despoboación, os retos do rural, etc. Entón, con isto, vamos a entrar un pouco nesta panorámica das traxectorias de asilo e refugio en Galicia no presente. Os datos dispoñibles non permiten debuxar un marco fidedigno que reflexe a realidade das traxectorias de asilo e refugio en Galicia, tan só ofrecen unha versión limitada dentro dun marco xeral que trataremos de expoñer. O rango de datos dispoñibles vai de 2006 ata o 2022. Os 3 primeiros anos de 2006, entre 2006 e 2008, aquí temos a gráfica de solicitudes de asilo en Galicia. Os 3 primeiros anos, claro, nos primeiros anos aquí non se pode apreciar a diferenza, pero os 3 primeiros anos podese observar que existen máis solicitudes de asilo e a partir de 2009, cando se aproba a lei de asilo, hai unha disminución de solicitudes porque se restrinxen as posibilidades de solicitar asilo fora do territorio estatal, por exemplo, en embaixadas, en consulados. Existe a posibilidade, está recollido na lei, artigo 38, mais non
se aplica dun xeito indiscriminado, o sea, non hai unha regulación pola cal se obrigue a aceitar solicitudes en territorio estranxeiro. Entón, aí sí que se observa como baixan o número de solicitudes a partir de 2009. Nos argumentamos que non é posible obter unha panorámica da trayectoria do asilo en Galicia porque carecemos de datos que ilustren moitos dos procesos que compoñen esta figura de protección. Por exemplo, descoñecemos os datos de reasentamento en Galiza, o número de concesións de protección internacional por ano na comunidade autónoma ou os movementos de persoas que, sendo solicitantes noutras comunidades, se instalaron posteriormente en Galicia ou que logo reemigran, que marchan a outras comunidades ou marchan a outros países. Únicamente dispoñemos de información sobre o número de persoas que solicita asilo en Galicia anualmente e as súas nacionalidades. Tamén dispoñemos datos por provincias. Algúns dos aspectos a destacar, sobre todo en comparación cos datos disponibles a nivel estatal, pódese observar como o patrón en Galicia non é un espello perfecto do que sucede a nivel do Estado, aínda que sí existen certos paralelismos. En España, o ano que dá comezo ao gran incremento de solicitudes é 2015, a coñecida crise de refuxiados no Mediterráneo, non? En Galicia foi durante os anos posteriores, alcanzando as maiores cifras entre 2017 e 2019. O que se observa en ambos niveis é un aumento drástico e sostido das solicitudes que só se frea en España coa pandemia en 2020 e anos posteriores. De embargantes en Galicia, a pesar da COVID-19, o número de solicitudes en 2020 se ve incrementado. E o último ano, 2022, é o ano no que máis solicitudes se registraron, tanto a nivel estatal como en Galicia. En Galicia, un total de 5.124 solicitudes, en España, 118.843, o que representa un 4% das solicitudes totais registradas en España. No referido ás provincias, a Coruña e Pontevedra son as provincias que, indiscutiblemente, dende o inicio dos datos, atenden máis solicitudes de asilo por ano. Pódese dicir tamén, en termos xerais, que as nacionalidades que máis solicitan asilo en Galicia entre 2006 e o presente son Venezuela, Colombia e Brasil. Particularmente, neste período de anos houbo 6.500 solicitudes por parte de xente procedente de Venezuela e 2.200 de Colombia. Venezuela destaca por riba do resto das nacionalidades. Tamén Brasil, se ven Venezuela e Colombia mantéñense ao longo da serie, están presentes solicitudes en todos os anos. Brasil, as solicitudes se distribúen de forma abrupta, en picos, e entre 2019 e o 2020 cando maior número de solicitudes se dá. O caso de Cuba é o contrario, é a cuarta nacionalidade que máis solicitudes se presentan, en torno ás 300. O caso é o contrario, está presente nas series históricas, pero por goteo, non? É de xeito continuo, pero por goteo, números moi reducidos. Numéricamente, isto para facernos así como unha panorámica, numéricamente o quinto país que máis ten solicitado asilo en Galicia é Ucraína, cun aumento significativo dende 2014 e cun pico no 2018, aínda que non tanto no derradeiro conflicto, no 2021, como se podería esperar comparando coa media estatal. Outras nacionalidades minoritarias, pero de relevancia para a comunidade, son as solicitudes presentadas por persoas chegadas de Honduras, o Salvador, ou os outros casos algo máis maioritarios que non proveñen do continente americano, porque a miran de parte, como vedes, proveñen do
da América, pois outros casos, por exemplo, procedentes de Afganistán, nesta serie de anos tivemos 72 solicitudes en total, fundamentalmente en 2 anos, 2012 e 2021, e tamén destaca Senegal, que tivemos 89 solicitudes de Senegal concentradas nun único ano, 2021. Entón, despois así de ver un pouco de datos para ter unha panorámica máis xeral, gustaríanos compartir convosco o que vos dicía, mecanismos de acollida que se foron desenvolvendo dun xeito un pouco máis cronolóxico. Comezaremos pola década dos 90. Sen dúbida, un dos antecedentes máis reseñables na toma de conciencia por parte da sociedade galega da necesidade dunha solidaridade internacional coas persoas desprazadas que son vítima de conflitos políticos está relacionada coa acollida de nenos e nenas saharauís procedentes dos campamentos de Tinduf en Alxeria. O programa que coñecemos Vacaciones en Paz, que foi resultado dun acordo entre o Partido Comunista Español e a República Árabe Saharaui Democrática, foi unha petición expresa do goberno da RAST que buscaba que os nenos e nenas que vivían nos campamentos e que viven nos campamentos de Tinduf poideran disfrutar duns meses ao ano, sobre todo cas máximas temperaturas, dunhas vacacións fora dos campamentos de refugiados. O programa está organizado polo Ministerio de Mocidade e Deportes da RAST e se xestiona en España a través de asociacións de amizade co pobo saharaui e coa colaboración da Administración Pública, principalmente gobernos regionais, no caso de Galicia, a Xunta de Galicia, e os concellos, convenios con concellos. O programa iniciouse no 79 e continúa activo na actualidade. No caso de Galicia, este proxecto ou programa de acollida temporal de menores se leva a cabo dende 1991 e, como dicía, conta coa colaboración da Xunta de Galicia. Hai 3 anos eran só 2 concellos que acollían, Arteixo e Ribadeo, e agora son 70 concellos os que forman parte desta iniciativa de acollida e, os datos de 170 familias que participan anualmente. A columna vertebral deste programa de acollida son as familias, a través da SOGAPS, que é Solidaridade Galega co pobo saharaui, é a entidade que xestiona o programa. Entón, podemos dicir que este modelo de acollida pivota entre familias, entidade social, asociación de amizades co Sahara e convenios con concellos e gobernos regionais. Este é o antecedente polo que temos que comezar. Logo, sen dúbida, tamén, que aconteceu noutros territorios da España, cando os modelos e os programas de acollida viviron unha expansión e tamén a novidade de implementarse foi co caso da guerra dos desprazadas de Bosnia. En Galicia houbo 3 asentamentos principais, no Carballiño, a Coruña e Pontevedra, que logo se deslocalizaron por outros concellos. As iniciativas non estaban interconectadas, senón que foron ofrecementos independentes ante o chamado do goberno español propiciado polas Nacións Unidas. Como sabedes, este é un programa temporal, inicialmente pensado para moi curto prazo, pero que rematou tras aproximadamente 1 ano e medio, é dicir, que era algo temporal, pero que se foi prorrogando. Aquí, un dos eixos claves é a dimensión internacional, un programa financiado, auspiciado polo ACNUR de Nacións Unidas, xestionado polo Ministerio de Asuntos Sociais, Goberno de España, a través de convenios co Goberno Regional da Xunta de Galicia e, no caso da Coruña e Pontevedra, de xeito máis directo a través das deputacións provinciais. Isto é algo que non acontece tanto no
no presente, pero nos anos 90 sí que as deputacións provinciais tiveron un papel protagonista aquí en Galicia de cara a levar programas de acollida de persoas solicitantes de protección internacional. Este modelo, aínda que fortemente liderado pola Administración Pública, contou con numerosas colaboracións público-privadas, dende PEMES do territorio que ofreceron servicios variados, roupa, atención médica, diverso apoio. O caso do Carballiño é interesante, alrededor de 100 persoas instaláronse inicialmente nunha residencia, co cal as primeiras acollidas estaban pensadas dende o marco das residencias, non tanto en vivendas particulares. A residencia de tempo libre procedían todas elas dun dos campos de refugiados de Macedonia e viviron nesta residencia 21 meses aproximadamente. A iniciativa financiada por ACNUR e xestionada pola Xunta consistía na provisión de manutención e o aloxamento e logo apoios vinculados á educación, sanidade e outros aspectos básicos do día a día. Nun segundo momento, cando, pasado ese tempo, comenzan a descentralizarse, como dicía, e ante a non finalización do conflicto, hai que ter en conta que as persoas que proviñan de Bosnia, a figura de protección era o Estatuto Temporal de Protección, que agora tamén, con Ucraína o temos de outro xeito, pero temos que ter en conta que a figura principal era este estatuto temporal, que estaba vinculado á duración do conflito. Unha vez remata o conflito, a opción que se ofrecía era o retorno ao país, se abonaban os custes do retorno, ou a xente que se quedaba no territorio iniciaba o proceso de regulación a través da lei de estranxeiría, a través de permiso de residencia e de traballo. O interesante neste caso foi que a través do tecido que se foi conformando a partir deste modelo de acollida, que se foi espallando por distintos concellos, do Carballiño foi o Porriño, o Barco de Valdeorras ou Sarria, foronse creando redes de colaboración, de asociacións, de familias e dos propios concellos. Entón, vemos, por exemplo, como no caso de Sarria, as persoas bosnias que saían da residencia do Carballiño chegaban ali e formaban parte das vías e dos servizos sociais e as opcións que garantía o Concello como calquera persoa local. É dicir, non había un mecanismo concreto adaptado pola súa condición de persoas en situación de protección temporal. Entón, comezaban a formar parte dos concellos como o resto de cidadás. Unha característica que define estes procesos de acollida é a súa forte institucionalización, e veremos como co paso do tempo prodúcese máis unha oneguización dos mecanismos de acollida. Aquí sí que nos anos 90 as administracións tiñan un papel de liderado moi forte, un papel de liderado sobre outros axentes sociais, me refiro. Tamén foi interesante a experiencia en tanto que se deu un aprendizaxe sobre a marcha. Era un programa que tiña unha planificación moi curta, que se trataba dunha iniciativa moi novidosa no territorio e, polo tanto, se foi aprendendo a medida que o programa avanzaba. Logo, dende a sociedade civil, tamén houbo iniciativas, por exemplo, creouse a Asociación Galega de Axuda a Bosnia, que mantiñan vínculos e desenvolvían outro tipo de accións máis alá da acollida, como era o envío de bens de primeira necesidade, o lugar de conflito, cooperación internacional, etc. Claro, o caso, esta experiencia foi amplamente recollida nos medios de comunicación galegos.
A experiencia de Kosovo, anos despois, xa a finais dos 90, non? Como outra das diferentes etapas do conflito da desintegración da Iugoslavia, pois tamén xenera unha nova campaña de apoio. Neste caso, a cuestión principal foi a procura de aloxamento, estudando opcións que ían máis alá das residencias e buscando fórmulas de facilitar vivendas de titularidade pública e pisos de alugueiro a través dos concellos. Tamén unha das necesidades que se puso de relevo dende as autoridades locais foi a procura dunha coordinación dos recursos e, sobre todo, a necesidade de facer un rexistro, un inventariado dos recursos que había no territorio, ou que se puseran en marcha xa dende o comezo dos 90 e de xerar esa rede e esa coordinación. Aquí, neste caso, apelábase á Federación Galega de Municipios, a FEGAM, como un posible ente de coordinación e de xestión e co tempo así asumiu esa labor. Tamén pasou o mesmo coa FEMP en España. Vale, vou a saltar así un pouco. Como vou de tempo? 10 minutos. Vale, pois entón vou a saltar así un pouquiño. O novo milenio, claro, no período que comprende a primeira década do novo milenio, entre 2000 e 2015, o asilo e a protección internacional non foi moi significativa en Galicia. Aquí están recollidas así os datos, pero se pode ver como claramente, como veíamos no gráfico do comezo, como a partir de 2015 comeza a tendencia ascendente de solicitudes. É certo que aquí tampouco houbo durante estes anos, non hai programas de reasentamento nin estatutos temporais de protección, co cal os mecanismos de acollida e as opcións, as iniciativas de acollida se ven reducidas porque non existe, dende as institucións non se promove esta fórmula, non porque non existan guerras. Esta tamén é unha cuestión, non está a asimetría de onde se posicionan os gobernos á hora de facilitar mecanismos de acollida, tamén en función de axendas europeas, da OTAN, etc. Entón, que acontece aquí? Algo que sí que nos queríamos traer, que precisamente nestes anos nos que non hai estes programas temporais de acollida, atopámonos nas noticias, e aquí CEAR, o Comité Español de Axuda ao Refuxiado, fixo unha labor moi importante de rexistros de casos de chegadas de persoas escondidas en embarcacións, de polizóns. En toda España, por exemplo, no 2019 hai un rexistro, non falamos de embarcacións como pateras, cayucos, non, estos son persoas en buques mercantes que veñen de polizóns. 2009, CEAR ten un rexistro de 215 persoas que chegaron aos portos españois como polizóns. E só 20 poden desembarcar. No caso de Galicia foron identificados 2 menores no porto de Vigo que foron automáticamente trasladados ao Centro de Menores de Pontevedra e 11 adultos que foron repatriados polas empresas consignatarias dos buques en que viaxaban dende Ferrol, A Coruña e Vigo. Que pasa? Queremos traer isto porque precisamente nos anos nos que non hai estes programas de acollida e de recepción, o que nos estamos ando é unha das tensións centrais que cuestiona o modelo vixente de refuxio e protección internacional, que consiste en que cando se pechan as vías de acceso seguros, as esas vías para solicitar a protección internacional no estranxeiro, as esas vías de acceso seguro e legal a un territorio, acontecen estas situacións de chegadas por vías perigosas, seguras, inseguras e clandestinas. Entón, parecenos que non debíamos deixar esta primeira década do 2000 en baleiro. Vale, e agora aquí, sí, brevemente tamén, para ter o mapa dos mecanismos de acollida, dende 2015 nos atopamos, ata a actualidade, nos atopamos con
dous mecanismos claramente estruturados, non? A través da Administración Pública e do terceiro sector. Un sería o Programa Estatal de Reasentamento de Refuxiados, Goberno de España, ACNUR e Organización Internacional das Migracións, que se aplica a persoas que están en condición de protección internacional nun terceiro país que piden o traslado a outro país, neste caso sería o traslado a España. Non? Entón, a través destes programas internacionais se reubica a estas persoas que xa teñen garantida a protección internacional noutro país e son trasladadas a España. Non dispomos de datos concretos en Galicia, pero, bueno, se dan periódicamente estes casos. O segundo mecanismo estruturado a través da Administración Pública é o Programa de Acollida e Integración de Persoas, bueno, en español porque é do Ministerio, Programa de Acogida e Integración de Persoas solicitantes e beneficiarias de protección internacional, non? Bueno, pois promovido e xestionado polo Goberno de España a través de convenios con entidades do terceiro sector. O programa consta de dúas fases de acollida, en residencias, pisos, e logo unha terceira de autonomía. En Galicia, se encarga no cómputo total do Estado dun 4,5% da totalidade de prazas que se xestionan no programa a nivel estatal. Ten 900 prazas, non? Para persoas que están en situación que solicitan o asilo ou a protección internacional. Aquí temos o mapa tamén de CEAR. Podes ver, as principais comunidades autónomas son Andalucía, Cataluña, Madrid, Castilla y León e Valencia. En Galicia, claro, 900 prazas, isto implica que a gran maioría das persoas que solicitan asilo en Galicia permanecen fora do programa de acollida estatal, porque aludindo a eses datos, se no 2022 superamos as 5.000 solicitudes de asilo en Galicia, temos 900 prazas, isto implica que son un 20% das persoas que están nestes procesos de acollida poden acceder a unha praza do programa estatal. Polo tanto, a gran maioría das persoas en Galicia utilizan o que chamamos mecanismos de acollida non protocolarizados, que consisten no acceso a servizos especializados a través da participación en proxectos que son xestionados por entidades do terceiro sector que aplican as subvencións públicas. Os recursos habitualmente relacionados co traballo social, asistencia xurídica, psicolóxica, mediación intercultural. O 2015 foi tamén moi relevante, como dicía, no aumento das solicitudes de protección internacional, no contexto de crise dos mecanismos de acollida europeos, fundamentalmente no Mediterráneo, a guerra de Siria, a situación en Turquía, e coincide tamén algo non novo dentro dos estudos de migración, co que se denominou o xiro local das políticas de acollida e de integración, que no caso da España coincide tamén cun momento político no que xorden gobernos municipalistas que poñen un maior foco na acción que se pode desenvolver dende os concellos. Víamos como nos 90 o protagonismo recaía nas deputacións provinciais, os concellos tamén tiñan certo liderado, pero para implementar mecanismos de acollida. O xiro local que di os concellos reclaman maiores competencias, agora non só de xestionar mecanismos de acollida, senón de decidir as políticas migratorias e de acollida que poden levar a cabo. Aquí a limitación total é o reparto competencial, a división, a descentralización de poderes a nivel de Estado, a política de asilo depende do Goberno de España, co cal as posibilidades que os concellos teñen de actuar ou de mudar o modelo imperante están completamente limitadas e reducidas. De feito, a experiencia en 2015 iníciase a rede estatal de cidades refuxio, inicialmente liderada por 8 concellos, no que Barcelona tiña un protagonismo moi importante, pero en Galiza a Coruña tivo tamén moito protagonismo, Compostela, concellos como Sada, Ferrol, Ourense, sumáronse, non había unha rede galega, senón que estaban na rede estatal.
estas experiencias, non? Moi vinculadas ao modelo de goberno neste contexto concreto, neste contexto político concreto, o que veñen a poñer de relevo é que a frustración de algún xeito, por dicirlo de algún xeito, en que quedou nunha declaración de intencións, non? Que a confrontación entre o nivel discursivo de querer acoller e as posibilidades reais fronte á política central do Estado eran unha lógica de choque. Entón, non se poideron levar a cabo bastantes das cousas que se plantexaban. Non obstante, Galiza, por exemplo, non ten programas municipais de acollida, e de integración, pero non de acollida centrados na cuestión dos refuxiados e os demandantes de protección internacional. Pode ser pola novidade do proceso, porque os datos non eran tantos, pero sobre todo tamén por esta falta de toma de posición dos concellos á hora de facer fronte de algún xeito a unha xestión centralizada. Importante aquí neste xiro local a rede de municipios de acogida de refugiados que crea a Federación Española de Municipios e Provincias, que continúa vixente, que crean un protocolo común de adhesión para os concellos, para ir máis aló dunha primeira emerxencia de acollida, crea un marco de colaboración, unha labor de coordinación entre concellos e outras administracións e o terceiro sector. Tamén poñen en marcha accións formativas dirixidas a funcionarios e empregados públicos de entidades locais relativas, entre outras cousas, a cuestións tan fundamentais como o empadroamento, servizos básicos, escolarización, xerar espazos de participación de todos os actores e converser os esforzos. Entón, aquí, o traballo en rede, hai un xiro cara ao local, no que se valora máis as posibilidades que se poden facer do local frente ás limitacións estatais, pero, sobre todo, unha das tal vez das aprendizaxes que continúa, que quedou a posibilidade de traballar en rede. Sociedade civil organizada, claro, temos casos moi interesantes tamén por traer o rural, porque neste xiro local tamén acontece que se dá un maior protagonismo dos concellos no rural. Temos casos, experiencias moi salientables no Barco de Valdeorras, en Sarria. Por exemplo, agora sí tamén no caso de Afganistán temos Sobrado dos Monses, que é unha localidade de 1.700 familias, na que a través de un tecido asociativo, Asociación de Mulleres Rurais a Maristela, Asociación Llarán de Dereitos Humanos, Escuelas Familiares Agrarias de Galicia, pois xeneran un contexto propicio para atraer a persoas que están en situación de protección internacional e facilitarlles unha acollida. Aquí dase unha intersección co financiamento vinculado ou vencellado ao desenvolvemento rural, retos transición ecolóxica, innovación e despoboamento. E mecanismos de acollida, isto sí que é moi interesante, a través das universidades. As universidades galegas teñen no presente mecanismos, ou, máis que mecanismos, programas de bolsas, de financiación, destinados a persoas que se atopan en situación de protección internacional. O caso de Venezuela é tamén moi salientable, por ser a nacionalidade que máis solicitudes de asilo plantes aquí, pero tamén hai este caso, ten moitas aristas e é moi complexo e habería que analizalo dende outras moitas dimensións. Sí que dicir que fronte ás outras situacións, o caso de Venezuela, polo xeral, saen dos mecanismos de acollida estatais e teñen as súas propias redes. Redes da comunidade de Venezuela, aquí en Galicia, moito vínculo, claro, cos que marcharon o retorno, redes dinámicas comunitarias de autoaxudas, a través de grupos de WhatsApp, a
asociacións constituídas como a Asociación Canta Claro en Celanova que dan apoio formativo, asesoría xurídica para a chegada e para iniciar proxectos de emprego e emprendemento. Bueno, Ucraína coñecémolo, non? Non me deteño porque simplemente para a modo de peche unhas reflexións finais, non? Dicir, o que vemos así nesta panorámica rápida dos 90 ao do 2022 é que hai un cambio da institucionalización, do liderado das administracións a unha oneguización na xestión do acollemento da administración pública, unha descentralización de servizos. O propio programa estatal de acollida é a través das entidades sociais. Cando os concellos decidiron buscar posibilidades de ofrecer aloxamento a través da vía pública, con recursos propios, vivendas públicas, non se lles permitía, e só se permitía a través do terceiro sector, con convenios co terceiro sector. Polo tanto, parece que estes modelos de acollida van a esta descentralización no terceiro sector, a unha oneguización na xestión do acollemento. Tamén o que observamos é unha ampliación de axentes que colaboran dende os distintos ámbitos, pero, en xeral, son iniciativas temporais, iniciativas moi vinculadas a situacións concretas, que é certo que van tecendo unha rede e van deixando pousos e aprendizaxes, pero a cuestión da temporalidade é unha dos puntos fráxiles. Tamén pensamos que a ausencia de concreción nas manifestacións de vontade política, é dicir, a nivel de discurso hai moi boa vontade, pero logo as imposibilidades de executar modelos máis acolledores ou con outro paradigma de acollida obedecen a limitacións estruturais do propio marco normativo da estranxeiría e, aquí sí que hai unha reflexión en torno a modelos de xestión descentralizada, xestión multinivel, no que coordinen distintos tipos de administración. E rematar coa reflexión tamén de que o rural galego é activo na acollida e que, de feito, as iniciativas se cadra máis interesantes están acontecendo nos concellos máis pequenos, tamén porque se xeneran dinámicas que teñen que ver máis con isto que vos dicía do concepto do emplacement, de que dinámicas de apego, de relación, de pertenza se dan entre as persoas, os espazos e as comunidades. Pecho aquí, grazas.